siento moito non poder falarvos da miña nenez como falaran os outros, porque non teño tempo. Pero eu falareivos da novela. A novela é unha novela de aventuras. Unha novela de aventuras que comeza no século XVI, cando os reinos de Castela e de Portugal son o mesmo, e é toda unha travesía dun barco cargado de tolos e eivados que terían que ser soltados na Guaiana, e que se rebelan e, bueno, pues a viaxe sigue hasta chegar ás costas de Borneo, onde entra en contacto cos caníbales cortadores de cabeza, que son os Dayax. A estrategia non é unha estrategia particularmente postmoderna, pero non é unha estrategia clásica. A estrategia é a de seguir a unha personaxe e cando rematas con esa persona, esa personaxe desaparece e pasa a ser outra personaxe principal, e así vas engarzando as historias de unha maneira, en vez de ser de unha maneira talmente lineal, é de unha maneira que vai dun capitán a outro ou dunha situación a outra moi distinta. Tal e así, a novela está dividida en 4 partes e máis ou menos ten 4 protagonistas de cada unha das partes. Eu sou un escritor que xa é veterano, non? É ser veterano pero, por unha parte, pero por outra parte un escritor que cada un dos seus libros é completamente distinto ao libro anterior. Entón, para min representa un recomenzo, porque eu recomenzo en cada un dos meus libros. Cando acabo un proxecto, comezo un proxecto novo, e ese proxecto novo non é necesariamente unha continuación dos proxectos precedentes. O cal quere decir que eu no día de hoxe, sabiche que estaba un pouco nervioso, incluso cando salín a coller o premio, e eu sentime como se fora a primeira novela que escribira e o primeiro premio que recibira. En este inverno tan longo, non quero esquecer o teu respirar morno. Soño comencer noite, xa teño abondo. Cargo meu pincel, busco acordo teu.